Lectura do libro de Ezequiel. Así fala o Señor. Eu en persoa buscarei o rastro das miñas ovellas. Igual que a un pastor busca o rastro do seu rabaño despois de atopar as súas ovellas dispersas, así buscarei eu as miñas. As de Santo Antonio de Louredo, para salvalas. Salvalas, sí. Salvalas dese profeta do holocausto, dese gobernador do mal que temos por alcalde. Crisanto, por favor. E non falo por min, falo por boca do Señor. El sabe moi ben que nesta vila hai moitas ovellas descarreiradas que precisan un pastor. Do Crisanto, vale. Alguén no concello que recupere os valores, que recupere os valores A campaña electoral. de respeto e dignidade que nunca debeu perder. Vale xa, quieto aí. Palabra do señor. ¡Vota, don Crisanto!